está claro que la oposición soñamos que tuviéramos un verán lluvioso, y también soñamos que leímos aquella carta que recomendaba no asignar esas convenios con aquí teñen sempre razón porque son 41, eso está claro. Poden retorcer toda a realidade de todo o que queiran. Pero eu vi esa carta, non a soñei, e vimos esa carta. Sí, señor. Silencio. Señora Rodríguez Arias, segunda chamada orden, e lle advirto que a próxima ten que vostede abandonar. Segunda chamada orden. Xa ten que ser grave o que pasou para que se poñan así de nerviosos, porque non se poñan nerviosos con nada, ni con o señor Pachi Lucas, ni mal contentido, ni nada. Non entendo. Ben. Señor Balseiro, vostede nos acusou de vir aquí e decir o mismo que nos outros anos. Algo así, eu creo que dicen máis ou menos o mismo que noutros anos. Eso chamase coherencia. Coherencia, que evidentemente temos o mismo diagnóstico este ano que anos anteriores. E máis ou menos, quitando algún detalle, pois sí que repetimos discurso. Vostede nunca repite discurso. Non repite discurso, por eso neste discurso o señor Balseiro cambiou e non falou nada do bipartito, nin dos alcaldes do BNG, nin dos do PSDG. Non cambiou nada, non cambiou. Hasta dixo a mesma frase con respecto aos alcaldes de AVE, xa leva dito 3 ou 4 veces. O único que cambia con vostedes son os datos, porque como se inventa, cada vez di unhos diferentes. Foi, a discurso do señor Balseiro foi unha aportación moi constructiva ao debate do futuro deste país. Sí, señor. Por certo, señora conselleira, o sector da madeira creo que denunciou que non houve proceso participativo do programa de desenvolvemento rural tamén. Ou tamén o soñei. E xa, ao ver iso, xa me quedé máis tranquilo. Non son o único tolo que pensa que non houve un proceso participativo no programa de desenvolvemento rural, sino o sector da madeira tamén lle mandou unha carta a vostede onde denunciaba que non houve ese proceso participativo. Tamén dixeron que se desviaban fondos do PDR 2014-2020 para extinción de incendios e se reducían unhas inversións ao monte. Ben, pois resulta que tuvemos un ano típico galego. Non sei como interpretar iso, se foi un ano bom ou malo para que ocorreran incendios. Influiu a climatología en que houvese menos incendios, si ou non? Si vostede di que non, está perdendo moita credibilidade. Eu insisto, non se ofenda, pero claro, si vostede di que non importou a climatología deste verán para que ocorreran menos incendios e de menos superficie, pois entón está perdendo credibilidade. E seguramente se xa así. E tamén, como se ofende, temos que darlle a razón e resulta que temos un modelo forestal baseado na producción de madeira de calidade, con especies de turno largo, que xenera moito valor engadido. Que mentira iso de que producimos o 50% das cortas, pero só o 13% da facturación? Iso tamén é mentira. E está moi ben, temos algo así como o que hai nas landas en Francia, que diz que é un modelo que hai que aplicar en Galicia, que é un modelo a imitar. Pois aquí tamén o temos. Temos unha industria que trata a madeira de calidade. Tamén cada vez gastamos máis en prevención e estamos reducindo os impostos en extinción. Eu lle digo para que non se ofenda. Tamén temos unha... Melloramos a calidade tamén da madeira de caducifolias e frondosas tamén. Home, unha cousa é que vostede veña aquí a defender a súa política e outra cousa é que nos queira tomar por pagos, non? Porque nos estamos facendo a nosa labor e estamos dicindo o que creemos que é unha realidade. E na realidade é que temos
Este modelo de baixa calidade, pouca creación de valor, pouca creación de emprego, que non fixa a poboación no rural, que é de producción de madeira de baixa calidade, vostede decía que medraran as caducifolias e as frondosas un 143%. Home, claro, medraran os salgueiros nos prados, moitos prados que se abandonaron medraron os salgueiros. Ora ben, pregúntelle a calqueira experto si medrou ou empeorou a calidade da madeira destas frondosas e caducifolias, a calidade xerética desta madeira. Acaso Galicia é productora de madeira de calidade, señora conselleira? Vostede, si veña aquí e dígame si se caracteriza a producción madeira de Galicia por producir madeira de calidade. E dato barro engativo. Dígalo aquí. Recórdese do que lle dixen e contésteme, por favor. Despois, o do operativo, cando lle decimos que o operativo debería de ser máis, menos complexo, máis profesionalizado, decímoslo nós, pero tamén o dimos propietarios do monte, que son os primeiros interesados en que non arda. Eles tamén din, e tamén suxeren que as cuadrillas municipais non son unha boa idea, que o que hai que facer é ter un corpo profesionalizado e único. Tampouco me contestou e nunca me contestará en que fallaron vostedes para que a superficie agraria deste país siga descendendo. Nunca me contestou. E mire que, como dixo o señor Balseiro, nos repetimos. Pero nunca me dixo por que sigue baixando. Por que as súas políticas non funcionan e sigue baixando a superficie agraria, que tamén influe na ocorrencia de incendios. Tampouco falou nas políticas da mellora da estrutura da propiedade, da SOFO. Por que non di, en que fallaron nestes 6 anos para non crear ninguna SOA, señora conselleira? Por lo tanto, está ben que vostede defenda a súa política con argumentos, pero que non pode vir aquí a facerse ofendida porque nos veñamos a decir cuestións que son reais. Por último, señora conselleira, si quere debatir en serio, debatamos. O que non pode vir aquí a decir é que a facer o balance do ano 2014 dicindo que a climatoloxía non influiu para nada. Nada máis.